son un pasmón peatón con opinión dicindo a verdade. Nunha pola rúa, nunca fun usuario de automóvil suntuario, nin tampouco utilitario camino a pé. E por iso, é polo que vexo o mundo como é, tal cal é, camino a pé. E por iso, é polo que vexo o mundo tal cal é, camino a pé. E por iso, é polo que vexo o mundo tal cal é. Poeta, excelso, son un pasmón, vitalismo, potencia, auténtico, con opinión, dicindo a verdade sin nua pola rúa, será nova, claro, lealdade, solidaridade, compasivo, autoritario, tolerancia, paixón, inconformista, impagas, eso es, beligerante enamorado, lirismo, profundidad, esplanza, piedra, ronda diario, Ferreiro, un rapaciño, contemporaneidade, non teño medo do co tempo traguera, porque sei que tardo un cedo, forza, generosidade, poeta, está vivo, Celso Emilio no cabe en ningún documental, no cabe en ningún libro, ni siquiera cabe en su poesía, ¿no? Si Celso Emilio nos dixese que non fixéramos un pandeiro del, eu diría, este non é Celso Emilio. E quizáis fagamos del un pandeiro tocando o seu propio pandeiro. Celso Emilio, Celso Emilio. Celso Emilio, Celso Emilio, Celso Emilio, Celso Emilio. Aquí está o teu pandeiro, aquí está o teu pandeiro, aquí está o teu pandeiro, de febreiro a xaneiro. Es lo que tocaba hacer. Estes carallos han facer de min un pandeiro.